Dixo a profe que vayamos buscando información sobre o voluntariado. E logo, que é o voluntariado? Arredemos, pois muchas organizacións que axudan a persoas con problemas. A Cruz miña nai, que hai vexes en España que trae nenos africanos para operarlos. Eu buscar sobre iso. Mi má acabo de atopar que neste ano se mataron a 43 mulleres, e tamén pon que mataron 8 nenos e 2 nenos, pero só 3 son cifras oficiais. E logo eso, que foron víctimas de maltrato. Sí. Si, moitas veces para facer dano ás mulleres que maltratan, mátanlles aos fillos e logo a eles. Pois flipa, tío. Pon aquí que no que vai de ano foron xulgados 79 menores por agredir a niños. Menores? Pero que carambas? Pois sí, cada vez máis menores maltratan as súas rapazas. E logo nos non podemos facer algo neses países. Non fai falta que tan oficiales, iso son datos de España. E menos mal que hai dixes que se preocupan por estes temas, aunque non é só cousa das organizacións, é cousa de todos. Pois claro, se cada nivel de escoitas converteste en cómic. O correcto é que se alguén sofre ou se dá conta de algún caso que chame ao 016. 25 de novembro, Día Internacional da Violencia de Xénero. Non sexas cómplice, nin este día, nin outro calquera.